Coa confirmación por parte da Xunta de Galicia de novos focos da enfermidade hemorráxica epizoótica na Baixa Limia, Ourense e Terras de Celanova, xa son 10 as comarcas afectadas polo chamado COVID das vacas na provincia de Ourense. A Consellería de Medio Rural vén de confirmar a detección destes 3 novos focos que se suman ahora aos de Maceda, Limia, Verín, Agudiña, Terras de Trives, Terras de Caldelas e Viana. Hai unha variedade de como ver esta enfermidade, porque pode ser mediante o non comer o gando, que deixa de comer, deixa de beber, apártase do propio rabaño. Noutros casos, hinchanlle os pés, teñen dificultades para camiñar, teñen, bueno, pois, graves coxeiras. E despois, o que é máis difícil de detectar é a febre no gando, bueno, a inflamación na boca, na propia cabeza. Teñen tamén dificultades nos ollos, para a vista, choranlle os ollos, babean moito, teñen moita secreción nasal e co cual tamén ocular. E non todos os casos se ven todos os síntomas. Entón, de aí a dificultade de saber e de identificar prontamente esta enfermidade, non? A enfermidade hemorráxica epizoótica é unha enfermidade vírica non contagiosa e transmitida pola picadura dun mosquito, polo que as altas temperaturas favorece o aumento de casos. Afecta aos rumiantes domésticos e salvaxes. Neste caso, a afectación máis grave é aos bovinos, as vacas e os corzos. O gando sofre inmediatamente perda de peso ou faltarlle a comida, porque deixa de comer por ter as glándulas todas inflamadas. E o tratamento nestes momentos é por antiinflamatorio e tratamento de antibiótico. Co cual, as gandeiras, en canto temos unha detección, temos que coller o gando, leválo a un lugar onde podemos manexar ese gando para poder poñerlle as inyeccións pertinentes, e telos tamén máis controlados para ver que coman, ver que beban, porque a súa deshidratación con estas temperaturas vai moi rapidamente.